Que tal? Benvidos neste día de Nadal a Orixe e Calidade, un programa que hoxe ven cargado de notas nadaleñas e que de seguido compartimos con todos vostedes. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os técnicos de campo seguen recomendando aos viticultores que agarden para podar os viñedos. Ata esta semana non se experimentou unha baixada destacada dos termómetros, polo que as plantas aínda non paralizaron por completo a súa actividade. Nalgunhas viñas incluso aínda se pode ver algunha folla seca pendurando da madeira. O consello é agardar ata xaneiro. Hai tempo máis que suficiente para a poda. O frío está vindo moi lentamente, ainda non houve ese frío brusco, entón a planta necesita estar totalmente cas reservas abaixo para que non haxa choros, nin sufra ese corte, e sobre todo hai que contar que hasta 1 de abril non vai a brotar, entonces que ainda nos quedan uns cuantos meses, quedan uns 3 meses. Ben é certo que no Salnés xa podemos ver viñedos podados dende hai tempo, pero adiantarse tanto non é bo para a planta. A marxen de que non se lle deixou concluir o ciclo, deixar os cortes tanto tempo expostos aumenta a probabilidade de que entren patóxenos que enfermen a planta. Todos sabemos que as podas hai podas tempranas e na súa época as tempranas cumplen unha función que é facela con folla despois da vendimia para restar vigor e a partir de que cae a folla xa non fai ese efecto. Polo tanto, canto máis temprano podes, máis tempo vai estar o corte exposto ás enfermedades, non? Xa que as enfermedades cada día vai a máis, todo o mundo sabemos que os produtos están nos sacando porque son tóxicos, entonces as enfermedades están avanzando,
pois podar moi temprano non é tampouco tan bo. O que si se debería ir concluindo é a recollida de mostras de terra nas parcelas para enviar a analizar. Outra tarefa interesante nestes intres identificar ben as cepas enfermas para podalas en último lugar. É o tempo de marcaxe desas plantas que están enfermas, esas plantas que tiveron síntomas tanto de armilaria, de llesca, de eutipiosis, pois é o momento de marcalas, pois cara a poda, pois se son enfermedades de madeira, pois ter cuidado non transmitir por corte, como decimos todos os anos, estes consellos de desinfectar e tal. Se é por armilaria, que xa é un fungo que ataca a raíz, pois arrancar esas cepas, sacar todas as raíces posibles que poidamos desa situación que tiñan, para intentar desinfectar e polo menos ter o que é o burato aberto hasta a finales de marzo, antes de plantar. Entón, creo que é o momento idóneo para eso. Tamén para facer análisis de suelo, efectivamente, que agora podemos facer análisis de solo, temos que ter en conta sempre que no momento de abonar, que depende dos abonos, se é materia orgánica que está cruda, pois o efecto é lento. Se son abonos máis puntuales, temos que saber que se no inverno chove moito, esa analítica vai se reducir un pouco porque hai un lavado, o sea que contando eses margens de maniobra, pois bueno, actuamos. Tamén hai que dicir que os análisis de suelo son sempre orientativos, entón é unha tarea que hai que facer, pero non é para que se funcione mínimamente ese ano, non? Sino que é unha tarea que hai que ter uns parámetros, hai que cada ano revisalos e intentar mantelos o mellor posible. No caso de que esa enfermidade que afecta a planta se observa que é moi virulenta e a cepa acabará morrendo, o aconsellable é arrancala. Si, se realmente xa é unha planta que realmente está afectada, que xa seguramente os síntomas xa os tuvo no verano, non? Entón, pois, bueno, se pode xa arrancar, pois, canto antes e fora. Si son de cepa de virus, que ao mellor ainda... O virus non quer dicir que a planta non sea produtiva, sino que é produtiva, pero a mellor non é o 100%, que se pode manter. Hai que ter a precaución de podarlas sempre á parte e desinfectar antes de seguir podando outras plantas, non? Entón, creo que é o momento se pode sacar. Xa cando a planta está seca definitiva, pois, bueno, podemos sacala ahora en esta época ou marcalas para sacar un poquinho máis adiante, pero, bueno, temos estes 3 meses destas operacións de identificar plantas. Eu coido que as que están xa dañadas, que os síntomas xa no verano se manifestaron, polo tanto, creo que se poden xa tomar decisións de bueno, ir sacando xa da finca para comenzar as podas xa sin elas, incluso. De ter que proceder a este arrancado, é recomendable deixalo o buraco que queda libre ao aire para que esmorezan os posibles fungos que permanezan na terra. O mellor é deixalo así durante todo un ano, pero senón, cando menos, ata marzo. O mellor sería incluso esperarlle un ano, non? Que o burato estuvera aireado, que sobre todo para a armilaria, pois é moi complicado, non? Entonces, que este o burato moi aireado, pois sempre vai facilitar que o hongo non prospere aí en ese suelo, non? Pero, bueno, tampouco temos grandes, se unha finca que está afectada xa da armilaria por moitos anos, pois, bueno, o importante é deixar o burato aberto polo menos hasta antes de plantar. Botarlle cal viva en este tempo para que desinfectar un pouco e incluso pois axudar con cepas que xa pode haber por aí, pois que están preparadas un poquinho para soportar mellor a armilaria, etcétera, etcétera. O sea, intentar potenciar todo o que se poida, axudando pois destes produtos que hai agora para plantar. E bueno, se podemos esperar un ano, ben, se non, pois tamén cara a finales de marzo se pode plantar. Eso sí, que non lle fai mal que o burato este aberto para que se airee e o fungo pois sea máis difícil estar en esa situación. No caso de que ese arrancado se fixera hai xa un ano, insistir en que a tempada de plantación é entre marzo e abril, coincidindo co momento no que as demais cepas empezarán a espertar do letargo. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Estamos no Nadal, época de comidas e ceas en familia, na que se pon especial tino nos detalles. Un menú cuidado debe ir acompañado tamén dos viños axeitados. O sumiller Camades, José Luis Aragunde, danos algúns consellos. Creatividade, deixarse guiar polos gustos dos comensais e, sobre todo, ter a mente aberta a probar, a saborear, a desfrutar dos viños en boa compaña e con boa comida. Este é o segredo para dar coa elaboración que mellor acaerá un dos pratos que este Nadal serviremos en xantares e ceas. Non existe o viño indicado para un prato concreto. As posibilidades que hoxe en día nos ofrece o mercado son múltiples e do máis atraentes. A mí non me gusta encasillar tampouco ningún viño con ningún prato, porque me parece que temos que ser un poquinho máis a hora de elegir un viño para un plato, un pouco máis anárquicos, deixarnos levar por os nosos gustos, por o que a nos apetece nese momento, vamos. Entonces, eu creo que sempre para un aperitivo, son uns queixos, por exemplo, podíamos escoller algún viño, un semidoce, por exemplo, estáse facendo cousas moi interesantes, de Moscatel aquí en España. Xa se nos vamos a algún viño francés, pois un típico, un Sater, un Chenin Blanc, semidoce con queixos así un poquinho máis forte, me parece algo moi interesante, incluso con algún paté, tamén por exemplo. Se vamos a tomar algo de marisco, unhas ameixas, unhas ostras, evidentemente hai que sempre contar con bo albariño de aquí, ou con un espumoso, que neste caso tamén nestes momentos estamos contando con algún de moi boa calidad. Este ano fai pouco presentáronse aquí en Cambados pois os espumosos elaborados aquí nas Rías Baixas, e a verdade é que o nivel está subindo con respecto a outros anos, polo tanto, vamos, calquera dos que estemos neste momento, pois fenomenal, non? Quizáis un pouco escoller os máis secos para un aperitivo, pois algún Brut ou algún Brut Nature, que para unha comida ou para despois no postre, se queremos, pois algún que teña un poquillo máis de azúcar, non? Pero calquer espumoso de Rías Baixas nestes momentos para un marisco, un aperitivo, unhas ostras, iría fenomenal. Por tanto, o mito de que os viños escumosos son só para a sobremesa queda desterrado. Unhas burbullas de Rías Baixas cun bo marisco ou peixe da ría pode ser todo un prazer pro padal. Os viños espumosos que están facendo hoxe en día son viños de calidade, son viños que xa están de feito facéndoos para comer, non con tanto azúcar añadido, senón viños para poder perfectamente maridar con calquera comida, non? Sobre todo peixes e mariscos, hai que decilo, non? Se despois nos vamos a algún prato de ave, algún capón, algunha pularda desta que nestas fechas son bastante demandadas, pois incluso podemos poñer un espumoso rosado, que están facendo algunhas cousiñas, que tamén pode ir moi ben. A carta de viños para un menú completo de Nadal abranguería como mínimo 4 tipos de elaboracións. Se non se quere arriscar, a norma de branco para peixe e marisco e tinto para carnes é perfectamente válida. Suelo, ao principio, seguir todo o protocolo de un branco e despois un tinto, non? Normalmente pois sempre hai algo de marisco nestas fechas, un albariño perfectamente en función do se un marisco crudo ou un marisco xa pois pasado por cociñado, a mellor pois pasaría con un viño máis xove, máis fresco, ou logo podía ser un albariño un pouco xa con barrica, con lías, algo máis traballado, algo para un marisco ou un peixe xa, non? Sería a diferencia. Aínda que para aqueles que desexen experimentar non estaría mal introducir brancos de crianza coa carne ou incluso escumosos. En Cambados sempre foi en Noiteboa tomar un bacalao, que conste, e despois algunha polo de corral, galiña, algún capón. Bueno, para ese tipo de carne a verdade que é moi versátil, non? Porque tanto pode ir un branco un pouco máis con estrutura, pois un branco con paso por unha barrica, con fudre, con un branco un pouco máis con traballo de lías, que teñe un pouco máis de estrutura, máis complexidade, que lleve moi ben, ou incluso tamén un espumoso. Un espumoso aí sí que lle metería un espumoso rosado, podía ser Eitosela sacou agora que está realmente moi rico, con este prato, ou se non podía ser tamén algún champán tamén, porque non, vamos a olvidar do champán, que son os grandes espumosos que hai, que bueno, perfectamente iría con ese prato. E se non tamén, un albariño, con
con volumen. Opcións todas elas que demostran que un comensal ou que só lle guste o branco pode degustar o menú de comezo a final sen saírse das variedades claras e viceversa, combinando neste caso rosados e tintos. Sexa cal sexa o tipo de elaboración, moi recomendable para eventos con tantos comensais á mesa optar por formatos de botella Magnum. Para estas fechas que a xente se animara a coller formatos de botellas grandes, un Magnum, doble Magnum, que normalmente son as mesas máis grandes, o viño vais a beber, e o viño en formato Magnum ten a súa, a parte da gracia dunha botella máis grande, pois sábese que o viño evoluciona moito mellor, unha evolución máis lenta, pero que se consigue moito mellor viño, non? A proporción de viño con oxígeno na botella pois é maior, non? A proporción menos oxígeno, polo tanto a evolución suele ser mellor. Entonces, pois é un bon momento para abrir un Magnum, é un momento como máis solemne, é unha boa recomendación, non? Hai formatos, bodegas que teñen formatos incluso de 15 litros, eso sería para unha mesa moi grande, non? Pero de doble Magnum, 3 litros, 1,5 litro Magnum, pois é unha boa opción. Tan importante como atinar co tipo de elaboración que mellor lle cae o prato é servila a temperatura xeitada. De non facelo, non se poderán apreciar moitas das características organolépticas. Os espumosos son os viños que máis fríos temos que tomar, pois a temperatura máis ou menos sobre 5 grados, 5 ou 6 grados aproximadamente. Un branco tamén canto máis xoven, máis fresco ten que estar, pois un branco do ano ten que estar máis ou menos sobre, xa digo que isto é unha cousa un pouco que aí é bastante personal, non? Pero máis ou menos sobre esos 8, 10 grados aproximadamente, e así o viño canto máis tempo teña, se é un viño con máis anos, ou se xa ten incluso algo de crianza en barrica, pois eu baixaríalle un pouco a temperatura, tomaría un pouco non tan frío, digamos, non? Depois os tintos, pois tamén o mismo, un tinto xoven tendrá que ter unha temperatura un poquinho máis alta, pois máis ou menos sobre 14 grados aproximadamente, e se o viño é un crianza, un reserva, pois iríamos subindo a temperatura hasta os máis ou menos 18 grados, que se recomenda un reserva, un gran reserva. Temperatura ambiente de adega sería ideal tanto para servir como para conservar os viños antes de poñelos sobre a mesa. De non dispor da adega, o frigorífico será a alternativa máis accesible. Outro consello, deixar que as elaboracións repousen uns días antes de servilas. O mellor que o viño teña un pouco de reposo, non? Entonces que este un día xa na casa, moita xente espera os últimos días, tampouco pasa nada, hoxe en día están preparados os viños para que non haya ese problema, non? Sobre todo se un viño xoven, se un viño con xa unha certa crianza, un reserva, unha reserva, necesitaría, xa que moitas veces teñen depósitos, os viños necesitaría estar en repouso uns días. O recomendable é estar nun sitio fresco, sitio sin cambios de temperatura moi grandes, e sitio tamén con, a ser posible, con menos, que non teña moita luz e sen vibracións, non? É o ideal. Pero bueno, xa digo que hoxe en día os viños están preparados, se vas a unha tienda a comprar unha botella de viño, pois o mismo día tampouco pasa nada, non? Para enfrialo, se non temos unha bodega onde telo viño, pois o ideal sería ter unha cava de viños onde a temperatura xa está para eso, pero senón, hai tamén unhas fundas moi boas para ser un espumoso, perfectamente unha cubitera con xeo é unha boa opción, incluso a mí me gusta beber nunha mesa, non? Típica cubitera, cos xeos, esa parafernalia que de abrir a botella, me parece algo que ademais digno de ver, non? Pero para os espumosos desa forma e incluso para os brancos tamén, non pasa nada por poñer o viño no momento con un pouco de unha cubitera, con xeo, máis ou menos a temperatura que nós queremos bebelo. Temperatura correcta e copa tamén axeitada. Unha cousa que a mí me dá moita manía é tomar os espumosos en a típica copa de champán, esta típica copa flauta. Eu recomendo tomar os espumosos unha copa de viño, unha copa de normal, porque me parece que é moito máis interesante, non? Interesante porque nunha copa de viño vamos a percibir do espumoso moitos máis aromas que nos vamos a perder se o estamos tomando cunha copa destas tipo flauta, bueno, xa non digo destas que había antes, destas copas anchas, non? Bueno, estéticamente mellor son máis bonitas, pode ser, pero creo que para apreciar un viño
Un viño espumoso tamén é mellor unha copa de viño. E como remate na sobremesa, unha boa opción degustar cos doces algún dos licores e augardentes amparados polo Consello Regulador Galego. Temos poucas, pero grandes adegas que están facendo licores de moi boa calidad, aguardente de moi boa calidad. Eu aposto sempre por as bodegas pequenas que están facendo destilados buscando sempre o que é calidade, non cantidade. Sei, por exemplo, aquí en Cambados ou no Palacio Ceciñanes, a bodega Gil Armada está facendo uns destilados espectaculares. Bodegas Zárate tamén está facendo unhas cousas que me parece que é unha pena que se perdan, porque son unha minoría, non hai moita produción, son cousas moi interesantes, non? Con todas as claves apuntadas, xa non hai excusa para non despregar toda a creatividade e sorprender os convidados cunha carta de viños especial e personalizada. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Repasamos outras novas do sector na sección das breves. Preto de 200 viticultores galegos accederán a axudas de ata 770.000 euros para a reestruturación e reconversión dos seus viñedos. O Diario Oficial de Galicia vende publicar o anuncio da Consellería do Medio Rural, polo que se notifica a resolución das solicitudes destas axudas, correspondentes á convocatoria do 2014. Por provincias, Ourense, a que máis beneficiarios rexistra 106 viticultores que se repartirán 287.000 euros. Seguelle Pontevedra, con 56 beneficiarios que recibirán 304.000 euros en total. Lugo con 32 e 168.000 euros e a Coruña, onde 5 viticultores se repartirán 9.500 euros. En xeral, os solicitantes demandan as subvencións para arranque de viñedos, novas plantacións de variedades recomendadas polas denominacións de orixe galegas ou a colocación de sistemas de condución. Por sexto ano consecutivo, a Cooperativa Condes de Albarei aumenta a partida social destinada ao apoio á prevención e atención a drogodependentes que se deriva da comercialización do viño Pazo Baión. Como se comprometerán no momento de adquirir esta propiedade, un 5% das vendas deste albariño entréganse cada ano ao Ministerio de Sanidade para que se encargue de xestionalos. Neste 2014 a contía aportada ascendeu a case 19.000 euros, en concreto 18.937. Outro dos termos do acordo era facilitar a integración social de exdrogodependentes mediante a súa contratación para as tarefas de vendima. Na actualidade, Condes triplicou xa o volume de xornadas laborais contratadas con respecto ás acordadas nun inicio, e algúns destes traballadores xa forman parte do plantel fixo da empresa. O albariño Rías Baixas Pazo Baión é un viño de pago elaborado íntegramente coas uvas que se cultivan nos viñedos que rodean a propiedade. O acordo social asinado entre Condes de Albarei e Sanidade leva vixente dende o 2008 e firmouse por 15 anos ata o 2023. 30 alumnos do ciclo superior de guías turísticos de Ferrol visitaron recentemente a ruta do viño Rías Baixas coa fin de coñecer de preto como se artella este atractivo turístico e os establecementos que o conforman.
A xerente da ruta, Lorena Varela, encargouse de informarlles sobre as accións que se están a levar a cabo para dinamizalo no turismo e amosáronse moi sorprendidos con actividades desenvolvidas como as xornadas de kayak ou o yoga entre viñedos. O percorrido incluiu visitas ao Museo do Viño de Cambados, a Adega dos Eidos ou Martín Kodax, todos establecementos adheridos á ruta. Ata aquí chega o noso tempo por hoxe. Rematen de pasar un moi bo día de Nadal e vémonos xa no 2015, deica o próximo xoves. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.